Que é a economía social? Pois, imaxinemos un mar. Escóitalo. Moi ben. Vela, aquí está. A economía social é o conxunto de actividades económicas e empresariais que no ámbito privado levan a cabo aquelas entidades que perseguen estes obxectivos, o interese colectivo das persoas integrantes ou o interese xeral, económico ou social, ou ambos os dous. A economía social ten uns valores ben definidos. As persoas son máis importantes que o capital e as socias e traballadoras son as protagonistas dos seus proxectos empresariais. A economía social é solidaria, promove a igualdade, a integración, o desenvolvemento local e a sustentabilidade. Mirade. As cooperativas, as sociedades laborais e os centros especiais de emprego son algunhas das entidades que integran esta paisaxe. E sabíades que en Galicia é un dos sectores que mellor resiste a crise, alcanzando un cumio de 1.300 agrupacións de traballo cooperativo? E se engadimos neste mar as tecnoloxías da información e da comunicación, probamos. O sector TIC traballa cun conxunto de elementos como son os servizos, as redes, os programas informáticos e os dispositivos para facer a nosa vida máis sinxela, mellorando a comunicación entre as persoas. Gústache a paisaxe? Lóxico. É que as empresas do sector TIC que pertencen á economía social destacan por pôr en valor as persoas e tamén polo seu carácter integrador. Todo isto afecta moi positivamente nas condicións de vida das persoas socias e traballadoras e do seu medio, xerando unhas dinámicas para un mundo máis xusto. Que ben mule a choiva! Sobes ao barco da economía social e das TIC?